Ao mal tempo, boa cara. Dende o Concello de Sanxenxo esperan que as precipitacións previstas para a Semana Santa aumenten as visitas da segunda feira multisectorial de oportunidades. O evento volve outra edición máis organizado pola Asociación Entre Tendas. Este ano, súmase o Concello baixo o lema Mix Made in Sanxenxo, ampliando a oferta de actividades. Pois isto é un poquinho ampliar o programa que temos de Semana Santa, con todo, bueno, pues como sempre Entre Tendas contando con eles, facendo a feira de oportunidades que ten xa un recorrido amplio e que creemos que é un punto importante, pero ademais, volvo a repetir, dándolle un poquinho máis de actividade, pois como por exemplo con diferentes show cookings, catas de viño, catas de cervexa a rubia de Sanxenxo, que bueno, pues tamén hai que ter en cuenta, pues caricaturas en directo con Gogue, co conocido artista Gogue, e un amplio abanico de posibilidades, como ben dizo o alcalde, estes 3 días, xoves, viernes e sábado, non? O programa terá lugar do 18 ao 20 de abril e nos 3 días estará aberta a Feira de Oportunidades. A Feira de Oportunidades é xoves, venres e sábado, de 11 da mañán a 10 da noite, sin cerrar ao mediodía, co cal hai tempo suficiente para todos os gustos de pasar por aquí. Vai haber un gran abanico de produtos, tanto calzado, roupa, artesanía, un pouquiño de todo, roupa de nenos. A gran novidade desta edición será un desfile de moda que terá lugar os xoves ás 8. Este ano é o primeiro ano que dende esta maravillosa carpa vamos a ter un desfile, chamámoslle Sanxenxo Fashion Parade. Bueno, con el queremos completar a carpa con todas as actividades que xa explicou o concelleiro, darlle a parte de a Sanxenxo ese toque turístico que ten, pois tamén un toque especial co mundo da moda que aquí en Sanxenxo, dende logo, está moi ben representado por diferentes tendas. Todas as actividades realizaránse na carpa que o Concello montou na Praza do Mar. O alcalde engadiu que, ademais da programación amosada, haberá outras sorpresas que non desvelará ata a inauguración do evento.